Os artesáns fan fronte á pandemia da man do Centro de Artesanía e Deseño da Deputación e non faltan a súa cita do outono lucense. Creíamos que non podía faltar o artesán froilán, non? Un sector como o da artesanía tan potente na nosa provincia, pois bueno, cumplindo todos os protocolos e todas as normativas de sanidade, pois temos un ano máis a mostrar artesán froilán, que sempre é un éxito e un apoio a un sector que tamén sufriu esta crisis. Unha vintena de creadores de distintos eidos participan nesta edición especial. E a verdade é que hai auténticas maravillas como é o nivel na nosa provincia de artesanía. Mercedes Buján e as súas bolboretas de coiro estréanse nesta feira. É o primeiro ano que veño, encima, claro, é o primeiro ano que veño en unha situación un pouco diferente e rara, non? E gracias, bueno, pois a Diputación que, bueno, que nos apoia, non? Esta edición é pois artesáns de Lugo e da provincia, entón, bueno, pois é de agradecer. O mesmo pensa Idoia Cuesta, que regresa a Artesán Froilán coas súas pezas de cestaría contemporánea. Eu creo que para o sector artesán isto é unha oportunidade ahora mismo, non? De contactar cos consumidores e de demostrar pois, que o sector artesán seguimos aí, non? Traballando, que moitas veces estamos solos nos talleres, pero isto é unha oportunidade incluso para xuntarnos os propios artesáns. Necesitamos ese contacto ca xente, co público, cos consumidores, ese comercio local. Para nós, vamos, un orgullo poder estar aquí. A disposición dos postos abertos na praza Anxo Fernández Gómez, tralo Concello, facilita o seguimento do protocolo sanitario. Temos o xel hidroalcohólico para a desinfección das mans do público, tamén as nosas mans, obviamente. Intentaremos que todos os produtos que señan mercados vayan primeiro desinfectados, xa estarán xa desinfectados de por sí, pero entregalos tamén estarán desinfectados, guardar distancias de seguridade. Nin o temporal de vento e chuvia impediu a súa inauguración, porén, os artesáns esperan Que a cousa vaya ben e que vaya mellorando, ademais, que a xente se anime a vir. Temos ata o día 12 para achegarmos a Artesán Froilán e mercar artesanía de Lugo.